realmente onde me formei foi na música tradicional, non? Ainda que agora pois fago outras cousas, pois simplemente porque me apetece, porque non sei, pois porque me chama a investigar e probar outras cousas, pois ao final eu onde parto é de aí, é unha cousa que sempre me acompaña en todo o que fago, que para mí é moi importante o contexto, non? Como que as cousas que me rodean, porque como que o que lle dá significado e o que lle dá esa razón de ser ou de facer a miña música, non? Lo que el moreno se importa. Y ay de preta son as alejas con que la iglesia se adorna. E realmente con estas máquinas e despois nunha transición tecnolóxica cos primeiros discos planos, vale? Pero nunha etapa acústica, todavía sen electricidade, durante eses primeiros 25 anos, dende 1890 ata 1920, perdón, pois era como se gravaba música e como se reproducía. Para min é unha máquina do tempo, ten o sonido do que é a lectura do suco, que os ingleses chaman groove, ten esa masia, non? Ten ese sonido que botamos moito de menos nas grabacións. É o sonido da tecnoloxía, é o sonido da memoria acústica, non? Antes vos contaba que en Sinsalaudio temos dous proxectos de arquivo, un deles aquí na Cámara Semianecoica da Escola de Telecomunicacións da UVigo, que levamos sobre unhas 20 e pico sesións, e outro dos proxectos que para nós é moi especial son as sesións San Simón que realizamos en cilindro fonográfico precisamente con Alex Kolkowski, coa que levamos sobre 50 e pico sesións con artistas dos 5 continentes. Para os artistas que chegan, tantos de aquí como os que chegan de calquera outro país, poder ter esta experiencia de viaxar no tempo a unha máquina de finais do século XIX e principios do século XX é, como podeis imaginar, algo maravilloso, por máis que nos agora estemos habituados a coller o teléfono e mandar un WhatsApp. Non ten nada que ver, isto é o sonido que se ve. Realmente aquí sí que hai un contacto, non? Unha realidade. E Alex Kolkowski quero falar del porque é un artista extraordinario, un artista inglés de nai española, pai polaco, que afortunadamente fala moi ben español, agora está vivindo en España e é un privilexio contar con ele, é un auténtico privilexio porque hai moi poucas persoas no mundo que se dediquen todavía a facer grabacións en cilindro. El non é só un experto en grabacións en cilindro fonográfico, realmente un experto en toda a tecnoloxía primitiva, no? Da primeira metade do século XX. Este ano temos, durante o Festival en San Simón, 3 instalacións coa colaboración do Arquivo Sonoro de Galicia, nunha delas dedicada aos primeiros discos da música galega da primeira metade do século XX, unha segunda grabación con poetas galegos do século XX e unha terceira instalación con voces ilustres do galeguismo tamén do século XX. Estas 3 instalacións están nos miradores de San Simón e do Espazo Central e estarán abertas durante o festival, e son grabacións onde Alex traballa con este tipo de bocinas, vale? Pero en distintos formatos, porque realmente digamos que estos eran os altofalantes
vale, que tiñamos, e polo tanto tamén había enxeñería, non se deseñaban porque así. Entón, dai que el tamén cambie a bocina, porque había bocinas de todo tipo, dependendo do que quixeras facer con elas, pero tamén do que quixeras reproducir, non?